Ola, Lara, benvida ás nosas entrevistas na corentena. Como estás? Moi ben, moitísimas gracias. Gracias por convidarme. Pois nada, nos encantados de poder coñecer o teu proxecto, de coñecer a Mundalla e que mellor que nos contes ti mesma en que consiste Mundalla. Pois Mundaya é unha marca de bolsos funcionais, prácticos e que intento que non pasen de moda, que estén feitos cunhas liñas sinxelas, que se poidan vestir con prácticamente calquer cousa e con materiales moi duradeiros, como son as lonetas de algodón e o coiro. Ujú. Estiven mirando na túa web que explicas un pouquiño como chegaches a este proxecto. Pareceme moi bonito que contas o tema da máquina de escribir, por Dios, non, de a máquina de coser da túa avoa, non? Como foi eso? Como chegaches a este Sí, mundo? pois Lela foi unha muller, bueno, é unha muller que fixo moitísimas cousas ao largo da súa vida, pois foi mariscadora, cociñaba dunha maneira que caía todo o mundo redondo e tamén controlaba de costura, ela facía moitas cousas para si, para a casa, cousas para a súa filla, e bueno, tiña unha máquina de coser das de antes na casa, unha Alfa. Penso que algunha vez dixen que era unha Singer, pero cada vez estou máis convencida de que era unha Alfa, Ujú. destas de pedal e correa, perigosas, si non tes nin idea. E si nunha ocasión pois me fixen un par de puntadas no dedo e bueno, aí lle collín como moitísimo pánico e respeto porque debía ter eu 4 ou 5 anos como moitísimo. Coña, claro. E nunca máis, ata que me regalaron outra máquina de coser, pero de xoguete, debía ter aí xa 10, 11 anos, se chamaba Caroline a máquina, hai algunha foto por aí no Instagram, plasticosa dos anos 80, e, bueno, con eso creo que intentei facer algún paniño pequeniño e así. Ujú. E despois xa en 2010 eu son deseñadora de interiores e rematei xusto no 2010 que foi o ano catastrófico en Galicia, en esa crisis. E, bueno, xa prácticamente non puiden exercer. E, bueno, como estaba así moito tempo na casa e un pouco depre e tal, polo meu cumple en decembro, o meu chico me regalou unha máquina de coser, unha Alfa tamén, de verdade, e aí me lancei a lo loco a facer as fundas dun sofá e o traxe de fin de ano. Así, sin ter así nin idea de... Veña, 4 vídeos de YouTube E arrancaches. para adiante. E como chegas ao tema dos bolsos? Por que bolsos? Pois mira, o tema do bolso ven unha por curiosidade propia, sempre me produciu moita curiosidade porque os bolsos normalmente están compostos por moitas pezas e ti apenas ves ningunha costura clara. Ujú. Entón, eu que non tiña nin idea de costura, me parecía intrigante como se facía para chegar a eso. Ahora xo teño claro, xa sei como se fai, se cose todo do revés, etc. Pero sí, ese primeiro achegamento foi por curiosidade de como raios se fai isto. E cando empezas xa de xeito profesional a dedicarte a isto De artístico? xeito profesional, eu penso que empezo alá polo... Estamos en 2020 agora, eu penso que en 2016. O que pasa que non era un proxecto no que eu estivese centrada 100%. Cando me vin a Santiago, empecé no Mestre Mateo a facer deseño de produto, seguía ocasionalmente traballando en deseño de interiores e a marca estaba aí, pero Ujú. non era prioritario nin nada na miña vida, era un pouco como vía de escape do resto de cousas. Ujú. E ao final, de xeito así xa definitivo, pois levo 2 anos, o que pasa que o ano pasado tiven aí un problemiña de saúde que me condicionou o ano completo e este iba a ser o meu ano. Eu empecé 2020 pensando que gran ano teño por diante. Bueno, bueno, mellor aínda é un gran ano, haberá que reinventarse, non? Un Haberá que pouquiño. reinventarse moitísimo, sí.
Porque non sei agora, xa que sacamos o tema do 2020, non sei agora se segues traballando, como vendes normalmente? E se agora cambiou eso, estás online, como estás facendo? Mira, eu teño web, así que se vende online, traballo moito con redes sociais, así que o online normalmente ven derivado desde Instagram. Ujú, E é certo que vendo en tendas multimarca, en Santiago estou en dúas, en Anona Olimpia en San Miguel dos Agros e en Mononoque na Rúa de San Pedro. E logo despois estou en moitas outras tendas multimarca por España, no País Vasco, en Cataluña, en Palma de Mallorca, etc. E é certo que eu a semana previa ao estado de alarma xa estaba do hígado porque me estaban chegando emails de, bueno, este pedido que íbamos a facer en abril o imos cancelar. ujú. E entón aí xa me empezan a dar, bueno, unas te vienen, outras te van. E foi moi complexo de xestionar a nivel mental. Que pasa? Que despois chega o estado de alarma, xa todos estamos na mesma situación. Entón, todo se iguala moito máis, cada un xa ten a súa propia loita persoal co seu propio proxecto, e, bueno, eu agora que creo que algunhas tendas van pechar, outras van permanecer abertas. A min eso me vai supoñer, obviamente, un cambio radical na maneira de vender, porque se ao final, onte xusto vía unha reportaxe de como pode chegar a cambiar a compra nunha tenda física. O típico de que te probas unha prenda e ao mellor esa prenda ten que quedar 48 horas en cuarentena. Mm. Iso cun bolso obviamente tamén pode pasar, porque ti o probas, o tocas. Un bolso se toca moito máis seguramente que unha prenda. A saber se ten, porque ten por dentro, tal. Tocas moito por dentro, probas as asas, etc. Eso vai condicionar moitísimo a maneira que temos de mercar agora mesmo. Para os que mercan online non vai haber ningún cambio. Hai no agora, porque agora todo o mundo está consumindo produto de primeira necesidade. Ujú. Entón un bolso non o é, obviamente, e bueno, sí que aí hubo unha baixada importante de ventas. A ventaxa que teño é que, bueno, tiña moito stock preparado, miro alrededor porque estou no taller e vexo un montón de caixas e bolsos e tal, está todo preparado e no momento no que isto resurda un pouco, pois aí está para, bueno, para seguir co camiño, que agora está parado, pero bueno, estamos en semáforo vermello. Moi ben. E xa que comentas que estás no teu taller, temos algún bolso por aí, algo que podamos ver? Hai unha cousiña por aquí para ver. Vou enseñar primeiro o bolso, que bueno, é bolso de la casa, Ajá. que este é unha alondra. Bueno, vou poñer así para que se vexa un poquinho mellor. Ujú. Isto é unha loneta 100% algodón, encerada, así que é perfecto para a choiva, a humidade e tal. Nunca chega a calar Ujú. dentro do bolso. Coas súas asas de coiro, co seu gravado, que non sei se se aprecia aí en cámara, na No. correa, a chapa de madeira, e despois por dentro, pois tamén leva un forro de algodón 100%, cun par de bolsillos grandes para ter todo o bolso o que é organizado. Ujú. E despois por aquí tamén para ensinar teño algo que saquei xusto este Nadal, que son uns monedeiros pequenos, que son moi útiles porque cabe, bueno, aparte do típico billete, monedas e tal, caben as chaves. Isto estáse mercando moito agora, unha porque ten un precio de 14,95, entón é algo que a xente está picoteando Ujú. nel continuamente. Para as señoras, isto non me esperaba eu este uso, estaba concebido para outra historia, pero é certo que me están levando moito para as señoras cando van a compra non ter que levar bolso ni Ajá. nada. Meten todo aquí e aí van elas todas contentas co seu monedeiro na man. Está moi ben. As señoras e os que non somos señores As e todo, señoras, bueno, eu son señora xa, o sea que
Pois está moi ben, moi chulo. Eu destacaría tamén do teu bolso que creo que non me dixeches o tema das asas que hai, as asas pequenas e as asas grandes, que é algo que me fixo moito cando As asas pequenas están concebidas, neste caso, unha que o podes levar aquí sin problema, o podes levar, obviamente, no antebrazo, que é algo moi de señora tamén, e despois, aínda que o leves na man, nunca chega a tocar o chan. Ujú. E despois esta a podes levar así ou a podes levar así, depende un pouco do que leves dentro. Bueno, casi non se me ve, pero bueno, Sí, facémonos unha idea de como queda. sí, sí, por eso te digo que é algo eu personalmente que valoro nun bolso ter esas. Pode poñer de varias maneiras, non? Claro. Moi ben. E vexo por aí que tes o cartel de artesanía de Galicia, porque temos que comentar tamén que a túa marca está dentro da artesanía. Por que crees que é importante estar nesta fundación? Bueno, porque ao final estar nunha fundación como Artesanía de Galicia lle dá entidade tamén a túa propia marca. É dicir, a Artesanía de Galicia, non sei se dicilo así por se malinterpreta, pero se nutre un pouco de todos os artesáns e hai artesáns que son super top, non é agora tampouco por dicir que hai outros que non o somos, pero hai artesáns que son super top e que lle dan a Artesanía de Galicia un posicionamento tremendo e ao revés, aos que non somos nada top, estar en Artesanía de Galicia, pois claro, nos dá un punto de, como se di, como de, bueno, se me foi a palabra, como de entidade ao noso propio proxecto, que está Ujú. aí como respaldado, non? Quería preguntarche tamén porque me parece curioso o tema da música, porque vin na web que o nome de Bundaña ten que ver cunha canción e que ademais hai unha playlist. E ten que ver, e hai unha playlist e todo na túa web, eso por qué? Hai unha playlist porque, bueno, eu traballo no taller sempre con música e música de todos os estilos, ademais, podo pasar unha mañán escoitando Karina e pola tarde pasarme a los Rolling Stones e non me costa nada, paso dunha cousa a outra. A música é moi importante para min e sempre foi. E, bueno, o tema da playlist era porque é unha playlist que ten un pouco de todo, que sonou aquí no taller cando se inaugurou fai 2 outubros e, bueno, a xente lle gusta e, bueno, non sei, a mí me parece importante que a xente coñecese tamén a maneira de ser de Mundaia e de Lara dentro de Mundaia a través da música. Despois, ademais, os martes teño unha sección en Instagram que se chama Martes Hortera, no que escolle unha canción hortera e a xente ten que votar si é himno ou non. Moi divertido porque aí ves a xente votando e, bueno, hai auténticas batallas. Esta semana puxo Chayanne e, bueno, revelouseme medio mundo co rollo de pero como Chayanne hortera, Chayanne himno siempre. Pois está moi divertido. E esa música, e comentabas eso que pos no teu taller, como te axuda? Como é ese proceso de creación? Desde que tes a idea o mellor ata que está o bolso ou a peza á venta? Bueno, o proceso pode ser ou moi longo ou moi curto. E explico. Por exemplo, estes monedeiros que te enseñaba antes veñen dun bolso que se chama monocrome, porque non hai ningún bolso negro. Ujú. Entón é como o contrapunto de que todos son de colores ademais intensos e chamativos. Facer este monedeiro, pois igual foi un traballo de ano e medio, casi 2 anos. Por que? Porque non traballas constantemente nesta peza, é dicir, tes a idea, cortas un patrón, non che convence, pasas a outra cousa, ao cabo dun mes o volves retomar, e ás veces pode ser, pero necesitaba ademais que estivese claramente alineado co bolso que vai a xogo. E iso Ujú. a veces é máis complicado que crear totalmente desde cero. E isto, que é así, ridiculamente pequeño, un ano e medio de traballo detrás. Despois hai outras cousas que salen moito máis rápido. Por qué? Porque te pilla el toro, porque de repente estamos en abril e tes que ter algo para maio porque unha tenda te pide que teñas algo de verán
e entón pois te animas e sacas algo rápido. Por exemplo, este que te enseño agora, que teño aquí arriba, este, que se Este verano. chama que é totalmente de verán, este saliu o ano pasado en cuestión de 15 días do taller. E que materiais ten? Este é unha sarga de algodón e isto é arpillera de caña, Moi que chulo. ven da India. Isto é un algodón, o sea, cordón é 100% algodón. Bueno, sempre trato que os materiais sean moi naturales, que o resultado final do bolso non haxa nada nin que te sobre nin que te falte e que non te estorbe. Mm, É dicir, que ti ves isto e ao mellor non lle porías nada de máis, ou se chega a ter, me lo invento, a chapa de metal, pois ao mellor xa non te diría o mesmo que sendo a chapa de madeira. É algo que teño sempre a hora de elixir materiales, pois moito cuidado. Tamén hai unha labor aí eh, con respecto aos proveedores e demais que é bastante complexa, porque moitos están acostumbrados a traballar para marcas moito máis grandes, entón a ti te deixan como de último na lista para atender, e tampouco te atenden aí sí. eso, como se fueras unha marca grande, entón ás veces é moi complicado. E como ves o público, a clientela? Realmente valora todo ese esforzo, ese traballo que hai detrás, como por exemplo comentabas eses monedeiros que levan un ano e medio aí, ¿no? Eso se está valorando? Eso depende moito da persoa. Ujú. Sí que noto que cada vez máis, sobre todo polo que me movo en redes, que hai un movimento cada vez un poquinho máis grande, é lento pero avanza, eh, de consumo consciente. Consumo consciente que non quere dicir consumo vegano, por exemplo, que pode ser un tipo de consumo consciente. Eh, Consumo consciente de que hai detrás, o precio xusto, dá traballo a outra xente, de onde veñen os materiais, Ujú. etc. Entón, eu noto que sí, que hai un movimento que cada vez é un poquinho máis grande. Ujú. Tamén creo que agora co tema do confinamento e demais, que moita xente ten alrededor autónomos, xa non digo autónomos artesáns, autónomos en xeral, eso pode facer Mm. que ese núcleo familiar de repente empece a consumir nese tipo de comercio. Porque Ujú. tes un autónomo que ten, me lo invento, unha frutería, sabes o que hai detrás, e entón dis, bueno, pois a carne tamén a vou a mercar en pequeno comercio, e Claro. o bolso tamén o vou mercar en pequeno comercio. Entón, creo que sí que pode haber aí Ujú. unha corriente de cambio. Xa Non que, moi grande, pero xa que din que isto nos vai a servir para cambiar, pois ese sería un bo cambio, non? Que vayamos sí, un máis de cambio cara tremendo. aos artesáns, a xente de comercio local, os pequenos autónomos e demais. Desde Pincha apoiamos completamente ese cambio. Que queres facer unha vez que poidamos a ir á rúa? Que é o primeiro que che gustaría facer? O primeiro que me gustaría facer é ir á praia. Eu que son de Moaña, vivo en Santiago, Dios, no ver el mar estáme consumindo. Entón, eso vai ser o primeiro en canto un se poda así trasladar uns kilómetros de fora da casa, vai ser o primeiro, como se teño que ir a Noia e non pode ser en Moaña, me dá igual, o mar. Pronto poidamos. Pois nada, seguro que, bueno, vamos a cruzar os dedos que pronto poidamos ir ao mar. E xa para rematar, falamos antes, estamos falando moito das túas redes, estamos falando da web, pero non dixemos todavía cal é a web e cales son esas redes sociais, así que deixoche o espazo para que fagas a promo. Cando que... Vale, pois nada, a web é www.mondaya.com. Aí podedes atopar bolsos, mochilas e moedeiros que se están facendo. E, bueno, de vez en cando tamén vou engadindo cousiñas no blog, Ujú. porque, aínda que agora teño un pouco parado, estes días de confinamento sí que me deu aí para sacar un par de ideas de, bueno, para comentar un pouco sobre o que se está vivindo e como se está facendo.
E despois as redes sociais pois son Mundalla Bags en Instagram e en Facebook. En Instagram estou bastante activa todo o día e, bueno, sempre un bo sitio onde se tes unha dúda ou calquera cousa onde me podes atopar e te contesto en 2 minutos. Moi ben, pois entón agora todos a seguir a Mundalla nas redes sociais Facebook e Instagram e moitísimas grazas por esta entrevista, Moitísimas a ti. que vaya todo moi ben, que a ver se Vale. conseguimos que este 2020 siga, polo menos, aínda que non sexa o mellor ano, pois que vayan as cousas máis ou menos ben, aguantar. E nada, moitísimos bicos. Moitísimas gracias e moitísimos bicos. Chao, chao. Chao. A ver.